película chámase Cocós de os Castelos. Acción! Imponente. Perdón, sí. Estamos no século XIV, na etapa final da Idade Media. A era na que os señores feudais se reparten o reino de Galicia, facendo caso ou non, segundo o mellor lles convén, as demandas da coroa de Castela. A algúns, esa falta de compromiso saíulles cara. No ano 1393, Rui Soja Mariño de Lobeira, o deshonesto, foi decapitado en Noia por ser desobediente ao rei. Así, a golpe de machado, rematou o señorío dos Mariños sobre este castelo de Vimianzo. Dende aquí, esta poderosa familia nobiliaria controlaba unha zona costeira estratéxica, como era a Costa da Morte, que daquela aínda non tiña ese nome. É acaído que os Mariño controlasen a costa. A lenda di que viñan directamente do mar, por seren descendentes dunha serea que foi capturada por un conde mentres descansaba entre unhas pedras. Aquí a serea dos Mariño, na igrexa de Xora, tamén en Vimianzo, que inspirou a icónica bandeira de Castelao. A esta muller peixe, o conde levouna para a terra e púxolle de nome Mariña. Logo de perder a cabeza, os Mariño caeron en desgrasa, pero Vimianzo continuou en mans nobres durante séculos. Ata que a finais dos anos 90 do século XX, o castelo foi mercado pola Deputación da Coruña. Dende aquela, está aberto ao público e acolle unha mostra de artesanía durante todo o ano. Do alto das 4 torres do castelo de Vimianzo non se chega a ver a costa, pero sí hai un anaquiño de mar dentro dos seus muros. Son os barcos de Chema, que expón, entre outras cousas, unha maqueta do pesqueiro no que traballou ata xubilarse. Así non se aburre e non vai tanto á taberna. Ademais está ben acompañado. A súa muller Gloria é unha das encargadas da exposición sobre o liño. No século XV, os Mariño deron paso aos Moscoso, procedentes de Compostela, que tiñan fama de guerrilleiros. O seu escudo de armas é elocuente, unha cabeza de lobo cortada e pincando sangue. E os alcumes dos seus señores tamén. Está, por exemplo, Rui Sánchez, o Bravo, que prendeu o arcebispo Fonseca e tivo o preso neste castelo. Diz que ata pasou tempadas metido na chiminea, cos chourizos. Non creo que duraran moito tempo os chorizos con bispo ao lado, eh? Esa ten razón tamén. O poder dos Moscoso era total. Dende aquí administraban, axustizaban, cobraban foros e tributos dentro da súa xurisdición. Nin quen lles tusía, nin a igrexa conseguía amansalos.
Pero a Idade Media tocaba o seu fin, e viñan aires de cambio. En 1467 estala a Segunda Revolta Irmandiña, unha guerra civil na que participaron diferentes estamentos contra os grandes señores. O obxectivo era destruir os castelos e fortalezas do reino, símbolos do poder feudal que consideraban inxusto e arbitrario. E vaia se o conseguiron, non quedou casi ningún en pé. Dende hai case 30 anos, a veciñanza vimiansesa rememora aquel asalto cunha gran festa na que a guerra irmandiña se lembra como unha revolución campesiña. A Gran Guerra Irmandiña durou 3 anos, tras os cales as cousas volveron temporalmente á súa orde previa. O castelo de Vimianzo que coñecemos hoxe é o que foi reconstruído tras o asalto, polos propios asaltantes a modo de castigo. Moitas das fortalezas derrubadas daquela nunca se chegaron a refacer, de aí a singularidade de Vimianzo, que é o exemplo mellor conservado da arquitectura militar medieval na Costa da Morte. Ten todos os elementos dun castelo tardomedieval. O seu patio de armas, a súa impoñente muralla con 4 torres, o seu foxo, a cargo hoxe dunhas expertas xardineiras, os seus diversos arcos, mostra dos estilos arquitectónicos da época, e todos os seus elementos defensivos, troneiras, seteiras, merlóns pentagonais que, de ser necesario, se lanzaban ca punta cara abaixo, matacáns e elementos de nome menos ameazante, como os cansorros. Hai outra fortaleza dos Moscoso moi preto de Vimianzo, que tamén foi derrubada polos irmandiños e reedificada despois. É a de Mens, en Malpica, que forma parte da mesma liña defensiva que o castelo vimiansés. Logo da súa reconstrución, estas impoñentes torres xa non volverían ser o escenario de grandes batallas. Pouco despois da Guerra Irmandiña, os reis católicos chegaron ao poder, unindo as coroas de Castela e Aragón. Isabel e Fernando impuxeron un modelo de monarquía autoritaria que centralizou o poder na corte, aonde foron obrigados a desprazarse os grandes señores feudais, tamén os do reino de Galicia, que pertencía á coroa. Para asegurarse disto, os propios reis católicos prohibiron reconstruir os castelos medievais derrubados. Concluía así o século XV,
e con el a Idade Media, que foi dando paso á Idade Moderna. Ou o que é o mesmo, remataba a Era dos Castelos e comenzaba a dos Pasos. Ca marcha dos señores feudais, as súas terras galegas quedaron a cargo de nobres de menor categoría. Estes encheron o baleiro de poder e foron facendo as súas residencias, os pasos, como a este que se esconde dentro dos muros de Mens. Hoxe as torres de Mens continúan a ser unha residencia privada. Rafa, veciño da parroquia, é o encargado de coidar delas. Bueno, xa se está acabando o verán. Xunto con Luna. Estas torres tamén pasaron unha etapa de abandono no século XX. Rafa recorda vir aquí ás agachadas cos amigos. O seu pai traballou na última reforma, hai xa 30 anos. A transición de Mens de fortaleza á vivenda pódese ver na súa arquitectura, que foi despoxada de moitos elementos defensivos, como os merlóns. Se cadra, o maior símbolo deste cambio é o balcón da torre principal, disposto para admirar a paisaxe. Dende o alto de Mens, si se albisca un anaquiño da costa. Seguindo a liña da costa en dirección leste, chégase a Raso. Alí os Pardiñas tiñan unha torre que foi destruída nun conflicto co duque de Arjona. O señor dos Pardiñas conseguiu o permiso dos reis católicos para facer unha nova torre, desta vez en Vilar de Francos, actual Concello de Carballo, que co tempo rematou rodeada por unha mansión de fasquía renacentista. Hoxe, o Paso de Vilar de Francos é un negocio de hostalería que acolle eventos e festas. Aquí temos o equipo de cociña. Non todos estes edificios correron unha sorte tan espléndida. Algúns desapareceron e outros están en ruínas, como a Torre da Penela, en Cabana de Bergantiños. Esta torre é o último vestixio da fortaleza da Penela, reconvertida en paso pola familia Riobó, tamén emparentada cos Vilar de Francos.
Na mesma época na que se refixeron Mens e Vimianzo, a finais do século XV, Alonso Gómez de Riobó e Vilar de Francos, o vello, mandou facer unha torre na actual parroquia do Allo. Co tempo, a esta primeira torre, na que aínda se poden apreciar os elementos defensivos, seguiulle outra, configurando unha mansión que é un dos primeiros exemplos da arquitectura paseja en Galicia, as Torres do Allo. Igual que Vimianzo, as Torres do Allo tamén son públicas e serven de museo e centro cultural. No verán acollen o campamento infantil do Concello de Sas. O paso foi construído dende finais do século XV ata o XVII e conta cun conxunto composto por capela, pombal e zona axardinada, onde a nobreza podía recrearse. Pintadillo tamén por aquí. Aquí está mi avionete. Por aí. Pero hai que pintarlle, que si non me queda. Tamén podemos imaginar as señoras da familia Riobó asomándose ao balcón da Torre Nova para contemplar as súas propiedades. As Torres do Allo están ao pé do Monte Castelo. A tradición oral conta que tempo atrás houbo unha torre no cumio deste monte. Ata o de agora, non se atoparon restos de tal torre no Monte Castelo, pero a existencia deste topónimo indica que non é de todo imposible que alí houvese un forte, que puido ser abandonado ou destruído nas guerras irmandiñas. Na Torre da Moa, en Traba, si se atoparon restos dun edificio que confirma o nome do lugar. Será aquí? Ou aquí? Ou aquí? Non é difícil imaginar castelos entre estes penedos de formas que se prestan á fantasía. Atopámola. Aquí está. Así debían ser os primeiros castelos do Reino de Galicia, feitos dende o século VIII. Torres solitarias,
moitas veces emprazadas en lugares altos e inaccesibles, co obxectivo de controlar o territorio. Moi distintos dos castelos tardomedievais que coñecemos, como o de Vimianzo. E tamén diferentes dos que viñeron despois, na Idade Moderna, a que imos volver despois deste pequeno desvío histórico. Dende finais do século XV, en Europa, a orde social da Idade Media transicionou cara ao que hoxe coñecemos como a Idade Moderna e fixo da man de dous fitos fundamentais na nosa historia. Un foi o Renacemento, o movemento artístico e intelectual que volveu poñer de moda as ideas da antigüidade clásica grecorromana. Outro foi a chegada a América de 3 barcos liderados por Cristóbal Colón, o que deu paso á era dos imperios coloniais, enfrontados polo control dos océanos. A combinación destes factores tivo como resultado un novo tipo de construcións defensivas, impulsadas polos avances científicos en campos como a enxeñaría, un novo justo estético polas proporcións xeométricas e a aparición de armas de guerra de gran calibre como os canóns. Dende o século XVI ata o XVIII, a costa galega foi se enchendo de novas fortificacións. Estes castelos modernos tiñan un só obxectivo, militar, que consistía na defensa ante posibles ataques por mar dos estados contrincantes. Un exemplo paradigmático desta tipoloxía é o castelo do Cardeal, en Corcubión, cunha disposición clásica. A parte frontal está orientada ao mar, defendida por un muro con troneiras dispostas para colocar pezas de artillaría en batería. A súa posición permite o fogo cruzado co Castelo do Príncipe, que se atopa xusto en fronte, gardando a entrada da ría e as vilas de Sé e Corcubión. A zona traseira, que encara a terra, está protexida por unha muralla en forma xeométrica, o chamado baluarte, para favorecer a defensa dende todos os ángulos. No interior esconde un antigo cuartel reformado para vivenda. A pesar dos cambios, aínda se poden apreciar os elementos do seu estilo neoclásico, funcional e fermoso. A chegada destas construcións á Costa da Morte foi tardía, cara a mediados do século XVIII. Os motivos? Que era unha zona illada e perigosa para a navegación, e que a coroa, moi endebedada, conseguía xuntar poucos recursos para unha zona considerada non prioritaria. Houbo varias fortificacións proxectadas na zona, pero só 4 chegaron a facerse. Unha foi a do Soberán, en Camariñas,
hoxe abandonada. Parece ser que as súas pedras foron empregadas para construir o porto da vila. Todos estes castelos foron vendidos polo Estado a finais do século XIX, pero un deles, o derradeiro en facerse, foi recuperado para o uso público. Chegamos a Fisterra, a última parada desta viaxe. O castelo de San Carlos foi construído por orde do rei Carlos III, do que lle ven o nome. Tras perder o uso militar, esta pequena fortaleza acolleu institucións sanitarias e benéficas. Mesmo foi a sede da Confraría de Pescadores. Pero o que nunca perdeu foi o seu nome popular, a Casa da Guerra. Hoxe é o Museo da Pesca, onde baixo a guía de Manolo é posible aprender sobre nasas, redes, velas e nós mariñeiros. Manolo é un auténtico home peixe. Pescaba en embarcación e mergullando en apnea. E aínda é poeta. Un poeta do mar que escribe baixo o pseudónimo de Alexandre Nerium. Cabaleiro ao mar fun cabaleiro dun castelo de estrelas desvalidas. Entre cachóns de anémonas perdidas, entre cinzas que afloran no solseiro. O castelo de San Carlos ten unha arquitectura curiosa, irregular, para adaptarse ás exixencias do terreo rochoso. Os seus muros acollían 11 canóns e unha gornición de 28 homes, encargados de protexer a vila. Hoxe, en cambio, o que máis preocupa a xente de Fisterra e visitantes é protexerse do sol e a calor.
Pero tamén hai quen continúa facendo castelos. Remata o día e remata o verán. Fisterra é un lugar propicio para os finais. Os romanos crían que aquí remataba o mundo. E non é difícil imaginar por qué. O que si remata é esta viaxe pola Costa da Morte, mirando ao Monte Pindo, o monte castelo por excelencia.